A oitava edición dos 100 dos International Trekkers estivo este ano moi condicionada polas altas temperaturas rexistradas, unha circunstancia que puxo a proba os máis de 300 participantes inscritos. A maior parte deles lograron acabar, rexistrándose apenas medio cento de abandonos, a maioría deles polo desgaste provocado pola calor e a deshidratación. Aínda así foi unha cifra se cadra non demasiado alta, se atendemos á dureza da carreira, que co paso dos anos está aumentando o seu prestixio a nivel nacional de entre este tipo de carreiras de ultrafondo. Os participantes iniciaron a proba dende o pabillón de Barraña, en Boiro, para completar dende alí os 100 km de distancia, que os levou a percorrer ata un total de 7 concellos da zona. A vitoria final foi para o sonense Carlos Lorenzo, que repite triunfo da edición pasada. Aínda así non foi quen de bater o seu récord da proba, completando todo o trazado nun tempo de 10 horas 46 minutos e 49 segundos. En mulleres a vitoria foi para Lucía López Palmeiro, que parou o crono en 15 horas 11 minutos e 21 segundos. Dende a organización a cargo do Club Deportivo International Trekker Barbanza Sar, destacaron o éxito da proba, que se desenvolveu sin incidentes de consideración. Dende a entidade tiveron tamén un agradecemento especial para o centenar de voluntarios que colaboraron coa proba, así como tamén para as distintas empresas e casas comerciais que co seu apoio fan posible poder realizar esta carreira.